actualizacións de captacións, xa se estaba facendo un traballo cando aínda había lumes. Quero dicir que os incendios, fundamentalmente os de Valdeorras e os da maioría da provincia de Ourense, foron declarados extinguidos o 31 de agosto e o día 9 de setembro xa había brigadas traballando no monte en prevención dos problemas que agora están aparecendo. Foron 3 millóns de euros de inversión que tamén se orzamentaron en tempo récord e ata 20 brigadas que tamén se contrataron en tempo récord, con 4 obxectivos claros. En primeiro lugar, a prevención de escorreduras e erosión. Segundo, protección das captacións de augas para evitar problemas de abastecemento. Terceiro, e moi importante, liberación e limpeza dos cauces dos regatos e ríos afectados para evitar problemas de inundacións cando chegaran as chuivas. E, por último, non menos importante, a restauración de vexetación de ribeira. Todo está no mesmo plano.